Permitídeme que antes de entrar en valoracións escomece cos agradecementos e cos parabéns. En primeiro lugar, quero felicitar a sociedade galega polo seu comportamento cívico e democrático na xornada de hoxe. En segundo lugar, quero agradecer aos milleiros de galegos e galegas que hoxe votaron BNG a confianza depositada na nosa organización. E como cortés non quita o valente, quero felicitar tamén o Partido Popular, acabo de facelo en persoa o señor Núñez Feijó, polo seu triunfo eleitoral na xornada de hoxe. E por último, pero non menos importante, quero felicitar o conxunto dos militantes do BNG polo inmenso traballo feito nesta campaña. Agradezolle a todos os militantes do BNG a confianza que depositaron en min e pídolles disculpas se consideran que non estiven á altura das circunstancias. Non vou poñer panos quentes a hora de valorar o resultado electoral do BNG. Sofrimos un forte revés electoral. Sabíamos que concurríamos a estas eleccións nunha situación moi delicada. As campañas electorais non duran 15 días, en realidade duran 4 anos. A campaña electoral empeza cando se celebran unhas eleccións e remata ca seguinte convocatoria, e durante boa parte dese período o BNG proxectou continuas diferencias que culminaron nunha fractura na nosa organización. Por moito que o traballo de recomposición nestes últimos meses fose heroico e en particular o traballo desenvolvido por todos os nosos militantes, é evidente que ese proceso nos trouxo grandes custes. E creo, sinceramente, que hai outros factores que tamén influíron no resultado. En Galiza, o Partido Popular goza dun poder case omnímodo. E non me estou a referir só ao poder político. E un obxectivo evidente dese poder foi causar o máximo deterioro ao Bloque Nacionalista Galego. O meu compañeiro Guillerme Vázquez ten recurrido nas súas intervencións nos mitins a parábola de David e Goliat para inculcar ánimo aos nosos simpatizantes. Pero o certo é que na vida real normalmente quen gaña é Goliat. Durante a campaña advertimos a sociedade cal era a estrategia do Partido Popular: desmobilizar e dividir o votante que desexaba un cambio real para que o Partido Popular revalidase a maioría absoluta, e é evidente que esa estrategia deulle resultado. Nestas eleccións emerxeu outra opción. Obtivo uns excelentes resultados, e como vos decía antes, o cortés non quito valente, vaya tamén a miña felicitación. Pero creo que tamén foi evidente a promoción que se fixo desde esas estruturas de poder de socción para facilitar que o Partido Popular non sufrise erosión polas políticas practicadas nestes últimos anos, ao contrario, viu reforzadas as súas posicións ou alimentar unha dinámica de retroalimentación mutua. Quero lembrarvos que os mellores resultados de Beiras sempre coincidiron cos mellores resultados do Partido Popular, con Fraga e con Feijó. O BNG foi e será o referente alternativo en Galiza ás políticas do Partido Popular, non só exercendo a crítica, senón tamén formulando propostas e alternativas, como creo sinceramente que fixemos nesta campaña, e ademais fomos a única forza política que o fixemos. Pero é evidente que non conseguimos sintonizar con moitos cidadáns descontentos, e desde logo como organización colectivamente temos que extraer conclusións para o futuro. Por último, e hora de avaliar os resultados, creo que a nosa sociedade está vivindo un profundo proceso de desgaleguización. As políticas do Estado e da Xunta a este respeito non son inocuas, e esa perda dun marco de referencia galego dificulta cada vez máis o traballo do nacionalismo, aínda que paradoxalmente tamén fai o nacionalismo galego máis necesario que nunca. Antes de concluir, permitídeme unha última reflexión.
permitídeme antes que beba auga, porque todo o traballo de campaña fai que a miña voz xa este o límite. Decíamos que me permitirades unha última reflexión. Sabedes que gosto do fútbol e non lembro quen dixo que unha equipa campeona non é aquela que non perde. É aquela que cando perde levántase e esforzase todo o posible por gañar o seguinte partido. E iso será o que vai facer o Bloque Nacionalista Galego. Tócanos vivir unha época histórica onde os partidos que restan, os próximos partidos, son auténticas finais. O modelo de Estado nacido da transición está en crise. E con esa crise está en xogo o futuro de Galiza como entidade política e o futuro do modelo social que queremos. Teño a firme convicción de que nese contexto o nacionalismo galego é máis necesario que nunca. Se non existise o BNG, habería que inventalo. Como tamén teño a firme convicción de que neste contexto non só é importante o traballo que se faga no Parlamento, é imprescindível o traballo na base da sociedade, a loita social, porque vai ser na loita social onde se vai dirimir, en boa medida, o rumo do modelo social e do futuro político para o noso país. A esas tarefas adicará o BNG todos os seus esforzos. E por último, e polo que atinxe o meu futuro persoal, decirvos que, como sempre, estou a disposición da miña organización. Non teño en política outra ambición persoal que a de colaborar lealmente co traballo e coas funcións que colectivamente os meus compañeiros e compañeiras me asignen, colaborar colectivamente, insisto, a facer posible unha Galiza máis libre, máis democrática, máis xusta. Pola miña banda, nada máis, moitísimas grazas a todos os que nos acompañáchedes na campaña, pola vosa compañía, e ate outra. Moitas gracias.